Era visto. Víase vir. A que non sabedes que se lle meteu na cabeza ao meu Kevin? Quere facer unha película para internet. Anda, carallo. E a que non sabedes quen é o protagonista? El mesmo. Hola, benvidos ao mundo de Kevin José. Kevin José, que son eu. Esta é a miña historia. Kevin José. Vou falar da miña vida. Da vida de Kevin José. É así toda a semana. Hola, falamos Kevin José. Este daqui é meu pai. Meu pai está facendo que lea o xornal, pero en realidade non o fai, porque o que fai é mirar nas fotos. Kevin, niño, pararás un pouco. Meu pai dime que pare un pouco, así que vou ir cortando. Dende aquí é todo, dende o mundo de Kevin José. Uah, aí está. Quedoume niquelada. Ahora vou a revisar. Que niquelada. Pero a ver, payaso, ti pensas que pode haber alguén a quen lle interese unha película sobre a túa vida? Papá, non é unha película. É unha serie para internet. Mas peor ainda. Peor ainda, as series son para a televisión, non para internet. Pero que dis, papá? Pero se as series en internet agora son o que... Bueno, o máis do máis. Mira, por exemplo, esta de Angélica e Roberta. Que son de dúas tías que están tolas e está tremenda. E esta de Te quiero, pero... Esa que vai de parellas e de parellas de gays, que bueno, eso está todo o mundo flipando con ela. Eso é porque as historias de retrasadas e de parellas homosexuais lle interesan a todo o mundo. Pero a quen lle pode interesar a historia cativeira e aburrida dun payaso e dun papostias como así? Entendes? Paseime, xa sei. Pero alguén lle ten que dicir as verdades. Pero a ver, Kevin José, non te poñes así. Que a túa vida non vaya nin para tomar polo saco non quero dicir que non poidas facer unha boa serie para internet. Ti crees? Claro, home, claro. Mira, nada máis que tens que buscar unha historia interesante e un protagonista con gancho e que enamore o espectador. Pero como é un protagonista interesante, papá? Voucho decir, escoita. Un tipo duro, o que a vida maltrate, pero que ao final acaba saindo adiante porque ten moitas pelotas, entendes? Mouriño. A este meu fillo hai que explicarlle todo. Non, Kevin, eu. Tío prota. Claro, home, claro. Mira, eu sou un heroe da clase traballadora que di as verdades que todo o mundo quere escoitar e que saca a súa familia adiante neste entorno hostil de Lameiro, que é, como quen di, o salvaxe oeste. Pero, papá, se ti és o prota, a serie non se pode chamar o mundo de Kevin José. Terá que se chamar o mundo de papá. Se títelo con merda, Kevin José. Eu pensaba en algo máis, eu que sei, unha frase que diga ao protagonista, estilo víase vir. Víase vir? Pero se ti nunca dis víase vir, ti sempre dis era visto. Era visto. Eso non ten forza nin ten gancho, home. Ten que ser algo máis pegadizo. Mira, víase vir, Che parece? Mira, imagina, xa estou vendo. Víase vir, unha serie para internet producida, dirixida e protagonizada por Moncho de Lameiro. Pero, papá, se ti dirixes, produces e interpretas, que fago eu? O máis importante, burriño, o guión. Guai, vou ser guionista. Chachi. Que tan inocente é esta criatura. Todo o mundo sabe que o guionista é a última mona do negocio audiovisual. Pero non vou ser eu quen lle quite a ilusión, por favor. Vou ao meu cuarto a estruturar unha boa historia e a matizar os personaxes e os seus... Vale, practicar que lle ven de peidos ao guión, que o humor con ironía está petando moi forte. Vai. 3 días pechado no seu cuarto escribindo e este é o resultado. Víase vir. Episodio piloto. Título: A película de papá. Autor do guión: Kevin José. A ver. Secuencia 1. Garaxe interior día. Papá está só no garaxe e fala á cámara e di: víase vir. Merda de frase é isto. É como vou falar eu á cámara? Pero onde se viu que un tipo fale á cámara? Pretende que eu lle fale á cámara? É unha merda, home. Isto xa o quitamos, xa non vai para nada. Veña, fora, ala, arrañala. Seguinte secuencia. Cuarto noite.
papá e mamá están na cama. Ah, carallo, isto xa é outra cousa. Moncho, que fai a cámara de vídeo apuntando á cama? É para gravarnos aos dous. Pero serás porco pervertido. Mulher, non é unha cousa sexual. É para facer unha película seria sobre min. Mira, ata temos guión e todo. A ver, leo o teu texto, aquí está. Este. Sempre igual, Moncho. Obsesionaste cas cousas. Agora estás obsesionado con facer películas. Pois pon iso. Sí. Isto é unha merda de guión, home. Este material non vale para nada. Hai no que cambiar. Pois a min pareceme que está ben. É o tipo de cousas que eu che digo a ti. Claro, como sabes ti tanto de guión. Cala a boca. Ímolo cambiar todo. A partir de agora vai ser así, mira. Eu aparezo cun pitillo despois de facelo amor. E ti estás rendida. Caeches aos meus encantos. Entón, vas ti e disme, Moncho, é o mellor amante que hai debaixo das estrelas. Eu dixoche, sei no cariño. Entón ti disme, Moncho, faime tú outra vez. Faime muller outra vez. Que, como ves? Mandoume dormir ao sofá. Pero tanto ten, non pasa nada, porque total a secuencia tampouco aportaba nada dentro da historia. A ver. Secuencia 3. Bar de Puscas, interior día. Ajá, xa parece que imos entrando en materia. Moncho, non che parece extraño que o capítulo piloto da serie se ese precisamente de alguén que quere facer un capítulo piloto dunha serie? Para min que corres o risco de caer nun xogo de metalinguaxe que, se cadra, non é do gusto do gran público. Que carallo falas, Lino? Maldito palabra entendido que dixaches. Ben eu, pero é o que di o guión. Que dixen que tiraras co guión? Os guionistas escriben parvadas que nada máis que lle gustan a eles. Entón, se non decimos o que pon o guión, que decimos? A ver, eu entro, non? E ti disme, bos días, Moncho. Eu respondo, bos días, Lino, que tal? Puscas, pon aí un viño. Entón ti posmo o viño e disme, aí telo viño, Moncho. Despois eu xa paso a relatarvos a miña experiencia de como salvei a Lameiro dunha ameaza nuclear. Entendido? Sí. Entón eu só digo, aí tes o viño, Moncho. Sí, algún problema? Que non o vexo. Eu creo que esa frase non vai co meu personaxe, pero... Personaxe, non que personaxe, non. Aí telo viño é o que din todos os taberneiros. Xa, pero que eu pensei que o meu personaxe podría ter máis matices, non? Podría ser taberneiro de día e vingador de noite, con persecucións e con tiros, sabes? Como a tipo Steven Seagal ou Chuck Norris, sabes? É que iso é o que me pide o personaxe, entende? Sí, habería que madurar a idea un pouquinho, pero agora ímolo facer como digo eu, vale? Despois xa iremos explorando as posibilidades dos vosos personaxes que as teñen, Tirai un pouco. Vistes como o torei, O máis difícil do traballo do director é facerlles creer aos actores que valoras as estupideces que aportan ao seu personaxe. Bueno, todo claro, non? Vou tirar esta merda e gravamos. Bos días, Moncho. Bos días, Lino. Que tal? Puscas, pon aí un viño. Aí tes o viño, Moncho. E bébeo rápido, porque teño que sair a limpar as rúas de Lameiro de terroristas e delincuentes. Porque é un traballo fodido, pero alguén ten que facelo, amigos. Secuencia 4, nave interior día. Don Anselmo e papá. Ao final cambiei todo o diálogo que fixera Kevin. E non sabedes lo que gañou a secuencia, Grazas, Moncho, por salvar a nosa vila da ameaza nuclear. Todo Lameiro está che agradecido. Moncho, que merda isto. É que tiven que cambiar o texto sobre a marcha, porque no guión original vostede parecía como un déspota que me maltrataba e me humillaba, e eso... Así como un déspota. E di a verdade, Moncho. Cando te maltratei eu a ti, Cando te humillei eu a ti na vida, Moncho? Nunca, don Anselmo, nunca, jamás, por favor. Pero que o estúpido do guionista tomouse unhas licencias que non veñen ao caso. Isto xa parece Hollywood. Así? E que lle meteu esas ideas na cabeza ao guionista, Moncho? Non sería que ti lle deches esa imaxe de mí? Iñoca, estás pan
Moncho, escoítame. Menos fantasías, menos peliculiñas, Moncho, que ti e máis eu sabemos que a realidade é moi diferente, verdad que sí, Moncho? Verdade que sí? Sí, como vostede dixo, don... Non o ides crer, pero don Anselmo clavou o diálogo que lle escribiu Kevin. E iso que non chegou a lelo nunca. Pero, bueno, tanto tempo que ao final esta secuencia tamén a eliminei. Ao final montei só co material que quedou chapó. Sí. É o resultado... como dicilo? Eu penso que quedou moi digno, Agora mesmo está o Kevin subindo a internet a ver o que opina o público. Isto non acaba de petar, papá? Mira, 30 visitas nun mes. Unha miña é 29 de Puscas. Nada máis que entra para ver se metemos a súa secuencia de justiciero pegando tiros. Pero si eso non se grabou nunca. Xa, pero explica de ti, non se entende. Puscas non acaba de ver como se fan as películas, hombre. Bueno, o que está claro é que Vía se vir non interesa. Normal. Quen vai ver a serie dun fracasado de Lameiro que pasa todo o día no garaxe falándolle a unha cámara? Non o sei, pero a xente de internet, a verdade, que se ve que non lle fan caso. Se cadra na televisión. Que dixo, é que tele vai querer isto? Aparte que está en galego. Pois a televisión de Galicia. Que dis, payaso, que dis? A televisión de Galicia nada máis que bota contidos de calidade, Series boas, mira, series como a Marías Vivas ou Matalobos, dramas de época como As Leis de Celavella ou O Libro de Familia, comedias como Padre Casados, ou programas de humor con retranca tipo Tonechos ou Mucha e Nucha. E ti pensas que unha televisión do nivel da gallega se vai rebaixar a emitir un produto tan cativeiro como o que estamos facendo nós? Víase vir que cousas ten este meu Kevin na cabeza, Mira ti, sen darme de conta, acabo de dicir o que viña escrito no guión. Eche ben certo ás veces o que din eso de que a realidade copia a ficción. Elvira cantante. Antonte puxeron no súper un cartel que poñía: búscase cantante feminina para a orquestra. Sí. A isto chegamos cos recortes en cultura, a buscar cantantes no súper, como se fosen lagostinos, vai. O caso é que a miña Elvira viu o cartel e... alá foi, de cabeza. Ai, Moncho, gustailles tanto que queren que mañá canten unhas cancións con toda a orquesta completa. Imaginas, o meu soño de toda a vida feito realidade, ser unha estrela da canción, como María del Monte. Sí, ala, niño, durme, que mañá tens que estar descansada, cariño, durme. Sí. Ai, mañá. Miña pobre, vai a decepción vai levar así a todo. Ela pensa que cantar nun escenario é como a cantar mentre colga a roupa. Cá estou vendo outro xoguete roto, como a Amy Winehouse ou Joselito. Ai, Moncho, ai, colléronme, Monchiño, colléronme. Que emocionado estou. Vou ser a nova cantante da orquestra Melodía 2000. Canto me alegro, Elvirilla, canto me alegro, de verdade. Pero que agora teño unha fame que morro. Esta a comida sen facer. Tes croquetas na neveira. Eu agora non me podo parar con esas parvadas que debuto esta noite nas festas da Choupana. Teñome que ir preparando. E que vas facer? Exercicios de voz? Que espaldo? Que pensas que é isto? Portuelo ou que? Prepararme significa poñer unha perruca rubia e unha mini saia ben curtiña. Claro, o que vulgarmente se coñece como estilismo de pachanga. Que saberás ti deste iso? Contan as crónicas, ou sexa, Marcial do Quiosco, que Elvira tivo unha actuación soberbia, magistral. Eu non a fun ver, máis que nada porque discutimos polo vestiario. Pero... tiña dela que ver, me parecía unha cabreteira barata, por non dicir outra cousa. Pois a mí non me dixeron iso, dixeronme que estaba elegantísima. Foi falar da merda co máis cheira. Sabrás, tío, que é a elegancia, payaso. Pero vamos a ver, como non vou saber eu? A elegancia femenina está estudiada e resumida. Consiste en levar unha saia máis curta costa a costa. Sen segredo. Elvira cumpría a norma a rajatabla, A rajatabla non, sei que cumplía de sobra. Levaba unha saia, pero o cativo que había que mirarse ben de longe porque casi se lle vía tudo que eu... Bueno, digo eu que vale xa a saia da miña muller, non? Morro o conto dunha vez.
Bueno, menos mal que isto foi flor dun día, que chuvia de verán, como cando o Deportivo gana fora da casa. Vai, unha cousa que pasa unha vez e xa está, nunca máis. Pois o xoves estamos na festa do cubata da sala Malibu de Vimianzo. Pero o mellor de todo é o venres. Sabedes onde imos o venres? Nin idea. Onde? Ao luar! Luar? Luar de Galloso? Non é maravilloso? Luar. Pero que é luar? O luar é unha cousa que poñen na tele os venres cando estás ti no botellón. Que? Non dis nada, Moncho? Non puiden nin disimular. Que deixen palabras, atónico. A miña Elvira no luar, que tan orgulloso estou, Nunca ninguén da nosa familia chegara tan alto. Ela ten parte do mérito, non digo que non. Pero detrás dunha gran artista sempre hai un home que move os fíos desde atrás, desde a sombra. Mira, papá, mira. Kevin, sabes? Buah, como lle brilla o cu, Por que será? Chámanse lentejuelas, ignorante. Cala que vai falar. A seguinte canción quero lle dedicar ao home que fixo posible este soño. Sen a súa axuda e o seu cariño, eu non estaría aquí. Atende, neno, que sea o teu pai. Estou falando de Heriberto, o trombonista director musical da Orquesta Melodía. Un aplauso. Pero si ese é mulato, como vai ser mulato? Ai, sí, pois ata aquí chegamos, home. Acabaronse os trombonistas, as lentejuelas e a nai que as pariu. Ademais se foi a Luar, non, pois xa está, que máis queda? Despois do Luar non hai nada. Luar é a cima do mundo musical. Que non, Elvira, que non se fale máis. Agora mesmo, colle a porta, plantaste diante do trombonista ese e dille que non conte máis contigo. É moito, espéramelo. Que non espero nada, as cousas son como son. Que non te enfades, eu só quero que vexes unha cousa. Que non quero ver nada, Elvira. Mira. Que merde? O que cobro. Homes? Non, cada noite que canto co orquesta. Mira, Elvira, agora mesmo colle a porta, plantaste diante do trombonista ese e daslle un abrazo da minha parte, pero un abrazo grande e cariñoso, 400 euros por noite. Pero iso é prácticamente unha cifra de futbolista da Premier League. Págame, claro que sí, home, sí, eu sei de que lle falo, guíese por min. Nas reunións de armadores de baixura o que se está levando é a mexicanada, a ranchera. Claro, eu pagolle un recital por 1.200 euros de nada. Claro, o prezo do amigo. Vale pensar, bueno, veña, falamos para a semana, veña, alá. Así que agora és manager de Elvira. Home, manager a orquestra xa ten, eu digamos que asesoro. Asesoras ti? E que carallo vas a asesorarte de músico? Non sabes distinguir un do sostenido dun do sin sostener. Por favor, Tenes vas moita idea. Entendes? Os artistas musicais necesitan a gente que os guíe para que non se perdan, para que non se malogren. Mira Rosa da Operación Triunfo. Se me equivocado. Entendes? Esa rapaza que era. Perdeuse. Que se sabe dese chaval? É os Beatles. O que era deses chavales, Dios mío, o que era de... E nada, non se sabe nada deles. Quen se acorda? Hai algunha cinta dos Beatles por aí? Nada, está Demi Russo, está Kenny G, Danza Invisible, entende? E os Beatles nada, perderonse. Aguantado. Vai falta xente como a min, home, que mire por eles, que os asesore. Unha cousa, Moncho. A ti por esto do asesoramento pagan chao. Faltas mo respeto. Digamos que compartimos as ganancias, eu máis Elvira. Xa. Moncho, perdona que cho diga, pero ti basicamente daquela eres un mantido, non? Mantido. Cala a boca. Ti sabes o choio que dá isto? Non ten nin idea. Precisamente agora vou falar con don Anselmo. Para que che botou a man? Non, para decirlle que deixo o posto de suministro San Anselmo. Teño que dedicarme 100% a este choio. Moncho, non sei se te estarás a precipitar. Que tan galego é lindo. Con esa mentalidade non se vai a ningún sitio, home.
Se fósemos todos como el, Galicia non tiña nin Zara, nin Televés, nin emigración, nin nada. Hai que lanzarse a aventura. Xa sei que son moitos anos, don Anselmo, é que para vostede é un desgusto terrible. Vaya, que non se vai dar sen min, pero a vida é así dinámica, eu son un home da vida. Moncho, ti non sabes a alegría que me dá que tomes esa decisión. Sobre todo que deas ese paso. Claro, dá gusto atopar xente que aprecia o espírito emprendedor que teño eu. Moncho, francamente non sei de que me falas, pero pensar que marchas aquí sen finiquito, que me vou a forrar un sol, e sobre todo, Moncho, que non teño que aturarte ningún día máis. Iso, Moncho, iso non hai que no pague. Chamádeme tolo e pensaredes que non é certo, pero eu penso que no fondo don Anselmo teme cariño. Ainda que agora pouco importa, porque no meu camiño ao éxito do negocio musical unha bomba estaba a piques de estoupar. A ver, Elviriña, a ver, contame, que pasou? Ya, seguro que non é para tanto. Como que non é para tanto? Acabouse, Moncho, acabouse. Non volvo cantar máis en riba dun escenario. Tranquila. Respira fondo. Colle folgos, A ver, contame, que pasou? Querían que me prostituíra, Moncho, que me prostituíra. Que me dis? É por eses cartos, hai que ser ben miserable, non? Que me prostituíra musicalmente, Claro, por suposto de que estamos falando logo. Chegaron ali con unha mulata colombiana e querían que cantara a dúo con ela. Unha versión reggaetón do Apaga o Candil. E despois que? Como que? Parece pouco. Destrozar así unha das ollas da nosa cultura musical. Negaime en redondo, por suposto. Vamos a ver un momentiño. Imos desmontar un negocio como este porque a ti non che apetece cantar unha canción. Pero ti és imbécil ou que? Que non se trata dunha canción, trátase de dignidade. Eu son un artista, Moncho, un artista, O tema de que Elvira sexa ou non sexa unha artista daría para 4 meses de discusións, pero eu non me podía parar en menudencias. Tiña que facer algo moi urxente. E cando fun ao médico, díxome que fora todo por culpa dun golpe de calor. Así é todo o que pode influir a natureza na cabeciña humana, don Anselmo. Claro, así decía o estupideces sen sentido. Como ia querer eu marchar da súa santa empresa, don Anselmo? A quen se ia ocorrer tamaña barbaridade? Claro. Que me vai baixar o soldo. Normal. Un 30%. Non está un tempo máis, sí. E traballar os domingos, sen horas extras. Sí, home, sí, graciñas, don Anselmo. Estou moi agradecido pola súa confianza. É todo pola merda da canción, esa. Apago candil, marica, chuchus. Apago candil. Elvira, por tu madre. Nesta santa casa non se volve escoitar esa canción nunca máis. Estamos, nunca máis. Summertime and the living is easy. Fish are jumping and the cotton is high. Your daddy's rich and your ma is good looking. So hush, little baby, baby, don't you cry. One of these mornings, you're gonna rise up singing. Then you'll spread your wings and you take to the sky. But till that